Pois esta é a miña careta, que a fixo o meu pai e a pintei eu. O dibuixo representa a unha muller desnuda, porque cando está desnuda, sin prexuicios nin estereotipos, sale a súa alma de loba. Está feita de madeira de amieiro, aquí leva pel de lebre, ten a cara pintada. Isto é o que se chama a mitra, que está feita de lata. Estos son os pompós. E por detrás leva unha pel, neste caso sintética, que é a pelica, é o que lle dá nombre o peliqueiro, e aquí o que lle chamamos a rabeira, que é a crin dun cabalo. Pinteina eu, aproveitei o ano do Covid para pintar, tardei case un ano. E, bueno, leva aquí na cara un pequeno rachón, unha pequena rayadela, das chocas e, bueno, de estar ali, de rayarse, pero parece que fora unha cicatriz porque xa está xusto aí na cara. Que é para ti o entroido? Pois, para mí o entroido é todo. É a cousa máis grande que temos. Pasamos todo o ano ou pensando no entroido que ven ou recordando o entroido que pasou. É como se a nosa vida e o noso ciclo vital empezase a acabase no entroido. E o bonito é que sempre hai un entroido polo que esperar. E que é para ti o peliqueiro? É algo que é superior a todas nós, que está por encima, que é difícil de escribir con palabras ou con as cousas que se describen normalmente as cousas. É unha forza superior, é un sentimento superior, un personaxe que eso, que está moi por encima de todo. Como é para ti vivir o entroido como muller, como peliqueira? Bueno, é curioso porque xa o pôr o traxe de peliqueiro tes un peso encima que é o da tradición, o de facelo ben, o de enorgullecer, e para min, polo menos, sendo muller, sinto que ese peso ainda é máis fuerte, porque sinto que represento máis que eso, que demostrar que as mulleres tamén poden ser peliqueiras e tamén poden ser boas peliqueiras, e, sobre todo, ser unha referente é algo que as nenas vexan e que se sintan identificadas e que se animen a correr con nós. Cando decides vestir de peliqueira? Pois, dentro do que cabe, bastante tarde, porque o meu pai non quería pornos o traxe a min e o meu irmão cando éramos pequenos, decía que o peliqueiro tiña que correr, non quería telo no colo. Entonces, hasta que non o pedimos, non lo puxo, e foi cando eu tiña 9 anos, e o meu irmão 5, que decidimos a última hora que queríamos salir co peliqueiro, e o meu pai e a miña mãe argallaron todo para poder salir ese ano, e desde entonces non paramos nunca, nin co Covid, nin chovendo, nin nada. E como foi ese proceso de ti como muller vestir de peliqueira? Pois, cando eres nena, vívelo igual que cualquier outro neno ou cualquier outra nena, é máis cando te vas desarrollando e vas crecendo que empezas a notar como atrancos, empezas a darte conta de que non podes mexar, problemas como si tes a regla, de repente, que non podes quitar o traxe, os peitos que están aí e non sabes moi ben que facer con eles, o traxe, o pantalón que che pode molestar máis na cintura, ou ter o patrón está pensado basicamente po corpo masculino e choca con esta figura que en general temos máis as mulleres. Entonces é aí cando creces, e sobre todo cando te das conta de que non hai moitas da tua edad. Algúnas veces eres a única, outras veces hai máis, pero moi poucas, nada equitativo, para nada. Entonces é máis difícil cando te fas muller. E, de feito, moitas poñeno de pequenas e case un patrón que logo, cando chegan a adolescencia, deixan de vestirse. Como ves esas expectativas? Non sei como vives ti, como... Pois teño moitas ganas e ao mesmo tempo teño moitos nervios e moito medo, porque o primeiro día sempre é o máis difícil, e cando, por moito que entrenes ou por moito que te prepares, os zapatos, que xa non son tenis, son zapatos de vestir, o traxe inteiro que pesa, o calor, e sobre todo esos nervios mientras te están vestindo, a veces pasan moi malas xogadas e parece que se te atraganta todo no estómago, e si son sobre todo esos nervios, e tamén a primeira subida á picota é a máis dura e a máis emocionante, porque te paras abaixo e dices, teño que subir. É o momento no que me vou estrenar este ano, é a primeira carreira do ano,
é moi indescriptible. Que lle dirías a alguén, algunha nena ou neno ou que sexa, que teña medo de sair de peliqueiro, que lle dirías? Pois que ese medo é normal, que o temos todas e todos, a non facelo ben, a non ser capaz, a non poder co traxe, a faltar o respecto á figura do peliqueiro. Sempre, en todas as veces que falei con alguén que me decía eso ou que vin, esa xente que ten ese medo é a xente que logo fai ben. É a xente que se preocupa por facer as cousas como teñen que facerse e por enorgullecer esa figura. Entón, ese medo é un indicador de que tes que polo, sin duda. É que cando estás posto que non eres a mesma persona, convirteste nun personaje e faz cousas que un día normal non te imaginarías que podrías facer. Porque se agora digoche, está 8, 9, 10 horas correndo, que non podes sentarte, só podes estar de pé ou correndo, con máis de 20 kilos encima, sin ter en conta as inclemencias do tempo ou o que sea, sin beber agua, porque non podes mexar, é impensable, parece inhumano casi, e co peliqueiro eres capaz de facelo. Sigues tendo ese medo ou cambiou un pouco ca experiencia? Sí, sigo tendo ese medo todos os anos. Vas collendo confianza en ti, pero, por exemplo, non me gusta ver os vídeos de outros anos, e sempre estás pensando, sobre todo nestos viernes que nos preparamos e salimos, sempre vou pensando unha forma de mover a zamar, ou se estou correndo ben, ou sempre está eso aí e iso que fai que o sigas facendo ben. Se non te preocupases por eso, seguramente non o farías ben.